A Asociación de Empresarios e a Asociación de Taxistas de Ribeira facían oficial a súa nova colaboración, polo que os 20 profesionais que integran esta entidade veñen de asociarse á patronal. Os taxistas se unan tamén, digamos, con nosa asociación para poder seguir traballando un pouquiño no que é a línea que desde a asociación estamos levando a cabo para seguir apostando por Ribeira, dinamizando Ribeira, non? No noso sentido, agradecerlle a Raquel a súa implicación tamén con nós, máis ou menos nos reunións que mantuvemos, pois un pouquiño levamos as mismas líneas que levamos desde a asociación, cos, digamos, cos proxectos co que queremos levar a cabo, e bueno, pois para nós é unha satisfacción máis que outra asociación se integre con nós. Entonces, en ese sentido, pois están abertos a participar de todo o que desde a asociación levamos a cabo, igual en campañas, en todos os beneficios que nós lle podemos trasladar. Estamos, bueno, todos os compañeiros decidimos asociarnos aquí ca Asociación de Empresarios de Ribeira, pois pa levar un pouquiño mellor e a ver se intentamos que Ribeira surja un pouquiño máis pa arriba, porque está isto, pero bueno, vamos a intentalo a ver no que nos axudan eles, no que podemos axudar nós. O obxectivo é establecer novas liñas de colaboración que contribúan ao dinamismo económico do municipio en beneficio de todos os sectores profesionais, tal e como xa fixeron recentemente coa Asociación de Comerciantes da Praza de Abastos. Plazo de poco tiempo, veo que la Asociación de Empresarios va engordando día a día. Hace unos días estábamos aquí con la Asociación de Placeros, ¿no?, el mercado municipal, que formaban ya parte de la Asociación de Empresarios, con lo cual yo también como concejal del mercado pues me congratulaba y me alegraba que eso fuera así, y hoy pues los taxistas pues también, las asociaciones cuanto más integren, cuanto más sean más fuertes, pues siempre podrán llegar a más, y siempre es mejor asociaciones grandes que no pequeñas.